Seguimos en Hoy por Hoy Vigo nesta entrevista primeira que temos cos candidatos, coas candidatas aquí en Televigo, en Radio Vigo. Estamos falando desta recta final de cara ao 12 de xullo, digo recta final porque é o segundo intento xa que temos de eleccións, atrás quedou ese 5 de abril. Onte debate, longa noite para os equipos, para os candidatos, para as candidatas, e xa esta mañá tocou carretera e manta para diferentes actos, diferentes xuntanzas, diferentes reunións. Estamos neste pulso importante que queremos tomarlle os candidatos e as candidatas. Hoxe está con nós aquí en Televigo, en Radio Vigo, a candidata do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Que tal? Moi boas tardes. Moi boa tarde. Grazas por acompañarnos. Moi pouco tempo, non? Porque xa estaba vostede esta mañá en ruta, en carretera. Sí. Isto non para, a pesar do debate de onte. Non tive moito tempo de curarme da resaca electoral, digo, da resaca do debate, sí. Perdón, pero, bueno, encantada de poder estar hoxe a máis aquí empezando en Vigo, pois cun acto con xente nova, porque creo que verdade, si algo sí. temos que traballar en darlle esperanza a xente nova deste país e desta cidade, ¿no? Que necesitan algo máis que precariedade ou emigrar, e creo que tamén o cambio galego vai moito diso, ¿no? De construir un país onde realmente haxa oportunidades. Que lle trasladaron os xóvenes precisamente cales son as súas inquedanzas, que o mellor non sabemos se son as mesmas ou que lles preocupa, porque hai moitas desas xeracións, señora Pontón, que xa viviron dúas crises en moi pouco tempo, ¿no? Precisamente falábamos deso, ¿no? De como hai unha xeración de xente nova que viviu a crise do 2008 e que agora vive esta crise do COVID, ¿no? E que sí. ten esa sensación de que o seu futuro pues, se ten que escribir con precariedade, con paro, con falta de oportunidades, e precisamente o que eu sentín ali é que hai moitas persoas novas que están ilusionadas coa proposta que levamos desde o BNG, que de feito as enquisas o que nos din é que somos a forza máis votada nesa franxa de idade entre a xente nova, e o noso compromiso pois é moi claro. Nos queremos traballar para que en Galiza haxa oportunidades, para que acabemos con esa sangría que supón a emigración, e iso faise poñendo en pé o país, apostando pola industria, pola innovación, por recuperar o pulso, non, do país. E eu creo que ademais nunha cidade como Vigo, pois iso é máis importante se cabe, non? Porque Vigo sempre foi o motor industrial de Galiza, e hoxe estamos vendo que ese motor empeza a fallar, e a min preocúpame ver pois, a deslocalización que se está producindo de empresas, non, a pérdida de empregos en sectores relevantes, e eu creo que urxe unha alternativa que poña pois, no centro, non, o cambio de modelo, e onde claramente temos que traballar para que haxa unha Galiza innovadora e onde Vigo sexa esa capital da innovación. A ver, o debate, o día despois, que reflexionou vostede nesa longa noite, porque despois houbo análise da debate, como estivo vostede, como se viu o formato, como viu os outros candidatos, señora Pontón? Bueno, pois eu estive tranquila, penso que conseguín trasladar unha parte, non, do programa que temos desde o BNG, e tamén contrastar esa Galiza ideal que pinta Feijóo, non, e que moitas veces pois, nos relata a través dunha CRTVG que está convertida pois, nun aparato de propaganda ao servizo do Partido Popular, pero tamén teño que recoñecer que me pareceu un formato que era moi complicado e sobre todo que quedaron demasiados temas sin abordar e que polo tanto sería importante que tivéramos unha segunda volta dese debate. Eu retaría desde aquí a Feijóo a que non se esconda dos debates, porque son un dereito da cidadanía. A esencia da democracia é iso, precisamente, debater. E nestas eleccións, no, que ademais temos tantas restriccións polo COVID, sería verdade, pois, sí. moi importante que a xente tivera acceso a ese contraste, e polo tanto eu reto a Feijóo a que veña un segundo debate, porque penso que a cidadanía deste país o reclama e o merece. Non falaron os partidos desa posibilidade? Xa o ve descartado, señora Pontón? Eu Non pola súa parte, eu pola penso parte que do aínda hai BNG, tempo, pero, no? Que sí. ten que decidir si quere ese debate ou non é o candidato do Partido Popular. De feito, precisamente este venres temos un debate na cadena SER, É verdade, ao que sí. non vai asistir, sería unha boa oportunidade que non fuxira e que acudira a ese debate. Sí, que é importante, porque hai moito que debatir, precisamente, e comentaba antes que estamos facendo unha enquisa no programa, no Hoy por Hoy Vigo, sobre temas que, claro, tamén hai que ter en conta o formato, Claro. que era moi pouco tempo que tiñan, agora o falaba con vostede durante a publicidade, claro, analizar todos eses temas en 4 minutos, non, que tiñan por intervención era complicado, non? Pero para tomar un pulso tamén, quería preguntarlle por estes asuntos. Que tema botaches de menos ou consideras que se tivo que ter profundizado un pouco máis?
16% infraestructuras, falan, señora Pontón. 21% emprego, que entronca co que falábamos antes tamén dos xóvenes e das oportunidades. Cultura, un 24%, 39% educación. E quería empezar por aquí, preguntándolle, tema de educación, os pais, as nais, que tamén o curso está a piques de comezar, non sabemos un pouco cal é a folla de ruta, que vai pasar en outono. Temas de educación, cales son as propostas, as reflexións, as suxestións do Bloque Nacionalista Galego? Aquí hai dúas cousas que son diferentes, non? Por un lado está o inicio de curso, que eu Sí. entendo que é a preocupación que teñen todos os pais e todas as nais, porque que é un auténtico disparate que o que deixa este goberno é un inicio de curso no que parece que non existe unha pandemia, e está claro que hai que reducir o número de persoas por aulas, non? Que iso significa que é necesario contratar a máis profesorado, e ese é o compromiso que temos desde o BNG, que se non temos a responsabilidade de gobernar, faremos un inicio de curso que teña en conta esta pandemia e, por lo tanto, que prepare os centros con máis profesorado para poder facer grupos máis reducidos. Pareceme pois, que estamos vendo a improvisación, non? E a incapacidade do actual goberno e, sobre todo, desentendéndose de un tema como é a educación dos nosos nenos e das nosas nenas, non? E iso enlaza tamén con outro aspecto que vimos nesta crise e é pois, como a sociedade pois hai unha fenda digital que está no fondo evidenciando unha fenda social e que nunha situación así pois temos que prepararnos para o futuro. E no futuro nos creemos que a educación presencial é básica, pero tamén decimos que hai que prepararse pois se nunha futura pandemia temos outra situación así que ninguén quede atrás. Entón, habría que facer un plan para loitar contra esa fenda digital. E unha fenda digital, señora Pontón, dobre na Galicia rural. Sí, pero hai a fenda no rural, pero tamén me sorprendeu que nos encontros que hemos mantido nestos días, nas cidades había profesorado que decía que até un 30% do seu alumnado estivo desconectado. E iso debe de preocuparnos moito, porque eu creo que as novas tecnoloxías nos abren oportunidades tamén para o ámbito educativo, sempre, non, sin sustituir a presenza na aula, non, que iso é fundamental na educación, pero aí está claro que hai un problema e no tipo de sociedade ao que vamos é unha das cuestións que hai que abordar. E de cara ao futuro, pois, a educación pública leva sufrido 11 anos de recortes. Que hai que cambiar? Pois, primeiro, hai que reducir as ratios de alumnado, porque temos, por exemplo, en cidades como Vigo, non, moitos centros saturados, e eu creo que unha educación necesita pois, un menor número de alumnos por aula. Hai que reforzar tamén, eu creo que a formación do propio profesorado, que vimos pois, tamén nesta crise como necesita un maior apoio, e temos que facer unha aposta estratégica polo sistema educativo e pola universidade, non? Este final de curso vimos que o modelo do Partido Popular é convertir a nosa universidade nunha especie de academia online. E ese é o futuro que quere o Partido Popular, e nós o que queremos é xusto o contrario, que o que temos é que reforzar a universidade pública. En Vigo eu creo que é un puntal, ademais, para poder desenvolver ese proxecto innovador que necesita Galiza, e iso require un plan de financiamento plurianual, consensuado, que incremente os recursos e que aposte claramente porque en esa sociedade do coñecemento a Universidade Galega ten que ter un papel central. O tema da cultura, quería preguntarlle porque era o segundo máis votado, aínda hai tempo para votar, pero que importante. É certo que, repito, nese formato non quere decir que os candidatos non teñan sensibilidade coa cultura, porque... Bueno, eu fixen unha referencia ao ámbito cultural, sabendo que era pequena, pero porque tamén creo que temos que ter outra ollada cara á cultura. Que percibe vostede, porque houbo moitísimas xuntanzas de maneira telemática dos candidatos, das candidatas, cos diferentes sectores estratégicos. Agora estamos en Vigo na plena feira do libro, que o sector do libro é moi importante na nosa comunidade. E nesta cidade, ademais. Cales son as propostas do Bloque Nacionalista Galego en materia cultural tamén, señora Pontón? En primeiro lugar, eu creo que urxe que volvamos a ter unha Consellería de Cultura, non, que faga que non sexa como unha especie de María no goberno, sino que os nosos creadores e creadoras sepan que van ter un goberno aliado e que o fagamos, ademais, planificando que é necesario un apoio. Creo que primeiro os creadores e creadoras que viven unha situación de precariedade
que non é de recibo, porque se tratamos ben a cultura, estamos demostrando que somos un pobo culto que aposta, non, por facer precisamente deso un elemento de benestar e de desenvolvemento, pero tamén porque a cultura é un sector que xenera moito emprego. Eu penso no sector audiovisual, penso no teatro, penso no sector do libro, e con apoio poderíamos estar xenerando unha actividade económica moi importante e que ademais fora unha marca de país, porque a cultura é a mellor carta de presentación que podemos ter no mundo. Falaba vostede do audiovisual galego, que é moi importante, aí temos grandes directores, directoras, productores, productoras, películas moi premiadas tamén, que feitas con enorme... festivais, como o Festival de Cannes, aquí en que nós temos capacidade creativa, temos industria, e o que falta é que haxe unha aposta estratégica por el, porque eu que coñezo moi ben ademais o sector audiovisual, sei que hai unha precariedade enorme, e que moitos dos títulos, no, que nos están ensinando o mundo no noso país e que están demostrando a capacidade que temos, no, para poder ser un referente internacional, son películas feitas con unha escasez de medios e con un esforzo e un amor moi grande polo que fan de moitos dos nosos creadores e creadoras. E eu tamén digo que de amor non se vive, ainda que o amor sexa importante na vida, e polo tanto é necesario un plan de apoio audiovisual que o consideremos realmente un sector estratégico, tal e como di a lei, e que fagamos unha aposta porque aí temos unha potencia enorme que un goberno aliado do sector audiovisual sería importantísimo. Sería a candidata Ana Pontón ou a directora Ana Pontón? No, a candidata, eu non son directora, fixe unha pequena incursión nese mundo que non deixa de ser algo moi amateur. Admiro moitísimo ademais a todos os traballadores e traballadoras da cultura, porque, bueno, somos un pouco cun talento excepcional e dame moitas veces rabia que ver a tanta xente que ao mellor abandona precisamente pola precariedade, porque o que estamos é perdendo oportunidades cando perdemos talento. Antes de ir tamén, quero falar de sanidade e de educación. Onte lembrábame Teresa, unha ointe, dicíanos, xa que anunciaches, Jacobo, que van a estar os candidatos, por favor, pregúntalle polo tema das residencias. Agora lle pregunto, pero quería trasladar o tema das infraestructuras, que tamén é moi importante nese acordo de gobernabilidade, de investidura, co Partido Socialista. O BNG puxo en riba da mesa unha serie de aspectos, entre eles moitos que teñen que ver coas infraestructuras. Dende a Xunta de Galicia, señora Pontón, que se pode facer, que plantexaría o BNG con respecto ás nosas infraestructuras, porque a mobilidade tamén é economía, agora que tamén haberá que xogarse os cartos co corredor atlántico en Europa. Bueno, penso que aí temos varias cuestións que son estratégicas e concretamente para Vigo. Por exemplo, a saída sur cara a Portugal do noso ferrocarril. Eu creo que ese é o proxecto máis importante que ten pendente a cidade de Vigo, porque na Eurorrexión temos unha oportunidade económica vital para Vigo, non? Porque se ademais pensamos na Eurorrexión, de repente Vigo sí que se converte no centro de esa Eurorrexión e que ten unha capacidade moi importante en sectores como o da automoción ou noutros ámbitos, no, como pode ser toda a produción que hai de flores no Baixo Miño. Hai aspectos, non, da economía desta zona que se poderían dimensionar dunha forma moi importante, aproveitando tamén os recursos que hai nesa Eurorrexión, pero necesitas esas infraestructuras, non, para a nosa conexión ferroviaria, tamén non perder esa oportunidade que é o corredor, non, atlántico, onde teñen que presentarse os proxectos, e aí é onde a Xunta ten que estar facendo o seu traballo, que presentando esos proxectos, non, instando ao Ministerio a que faga o que ten que facer e defendendo os intereses de Galiza. Porque creo que si algo é importante é que teñamos un goberno que teña as mans libres para poder defender os intereses dos galegos e das galegas. Pues levamos moito tempo con ese modelo, que é o modelo da sumisión a Madrid, non, onde vemos que os partidos de turno, vímolo con Feijóo, non, estivo 8 anos de sumisión a Rajoy, e iso non lle valeu para nada a Galiza. Nos o que necesitamos é reivindicar e defender o noso, e facernos valer, e desde logo reclamarlle ao goberno socialista que cumpla o seu compromiso en relación coas peaxes, que me parece que é un tema importante para a economía de Galiza, pero fundamental para o eixo atlántico, porque non podemos permitir que sigan sableándonos cunhas peaxes dunha AP9 que está amortizada e requete amortizada, e que ademais supón un lastre tamén para o desenvolvemento económico. Ese debate que se ten que producir en Madrid, e cree vostede que chegará a producirse esa comisión de estudio da transferencia da Bueno, non, eu estou convencida de que a transferencia será posible e que un goberno do BNG máis rápido, claro.
Falaba vostede antes, porque nos queremos ter competencias, porque levamos 11 anos onde tivemos a un goberno do Partido Popular que non conseguiu ningunha soa nova competencia, pero é porque non cree no autogoberno. Eu creo que ter competencias nos permite poder dar solucións axeitadas aos problemas que temos no noso país e non pois, a distancia que se pode ver a veces a 600 kilómetros nun despacho nos ministerios que quizáis Galiza lles queda demasiado lonxe. Falaba vostede antes das Frores baixo Miño. Lembro unha entrevista con Sandra González, alcaldesa de Tomiño. Unha excelente alcaldesa do BNG. Que falamos agora, e quero falar tamén dos concellos que están aí na Eurorrexión, o máis preto da raya, e comentábamos que era un sector que movía 20 millóns de euros. Claro, cando pecharon as fronteiras, moita xente deuse de conta da potencialidade que teñen ou de importancia eses sectores, e máis en concreto, tocaballes moi de preto, a xente do Baixo Miño. Xa que falamos o Rosal, xa que falamos de Tomiño, pero todo a zona que ten que ver a raya. Mañán abren as fronteiras entre España e Portugal, en teoría, que se saiba que non... Por fin, non? Porque aí tamén vimos, o sea, como cando ven a realidade a 600 kilómetros non son capaces de entender ben a nosa singularidade, non? E de feito era, creo que moi emblemático a singularidade tamén que ten, non? Aquí as relacións entre Galicia e o norte de Portugal, o feito de que nese tramo se concentrara o 40% da mobilidade de toda a fronteira. Eso está nos dicindo que é unha zona cun dinamismo económico brutal e onde esa fronteira o que non pode dividirnos, sino que ten que ser un elemento de unión que sirva de desenvolvemento, pero para iso hai que creer na Eurorrexión e estar disposto a... Pois hai que liderar. Sería o plantexamento do BNG se vostede presidenta... Nos o que creemos é que hai que liderar un grupo de traballo que realmente avance para que na Eurorrexión se invirta, para que haxa unha estrategia conxunta e non pois a deixadez que estamos vendo neste ámbito, non? E traballar tamén para esos vínculos, non, que temos coa lusofonía que nos abren a unha comunidade de 250 millóns de habitantes e a unha economía moi potente que nos temos que traballar nesa liña e non pensar que todo ten que pasar por Madrid, o sea, podemos convertirnos no centro dunha Eurorrexión que pode ser unha das máis potentes a nivel de Europa. Sanidade e as residencias. Non me esquezo, Teresa, da túa pregunta, así que se pode facer, que hai que mudar, que hai que cambiar, que leccións temos que aprender da crise da pandemia nas residencias, na atención asistencial, nas políticas asistenciais e tamén na sanidade, según vostede, señora Pontón. Primeiro, que creo que este é un tema moi delicado, porque nas residencias faleceron a metade dos falecementos que se produciron por COVID, e iso significa que non se protexeu ben a unha poboación maior. E iso debe de levarnos a unha reflexión sobre que modelo de atención os nosos maiores temos. E está claro que ese modelo privatizador non funciona e que hai que garantizar unha rede pública na que non se pense en facer negocio co dereito a unha vellez digna, e esa é a alternativa na que nos traballamos, non? O Partido Popular sabía os problemas que había nas residencias, e sabíaos porque hai hasta un informe do Consello de Contas de hai 2 anos no que decía que non estaba funcionando ben ese modelo privado. Pero aquí vemos como preferiu, non, salvagardar os intereses, que moitos son ademais fondos de inversión que están controlando as residencias, en vez de pensar no benestar das persoas maiores. E a mí isto doime decilo, porque me doi que no meu país podan estar pasando este tipo de cousas. Por iso nos creemos que hai que primeiro investigar que pasou, porque é un dereito que teñen as víctimas e as súas familias, e sobre todo porque iso vai nos a permitir que non se repitan os erros, porque estamos falando todos os días de que seguimos no medio dunha pandemia, de que hai posibilidades de rebrotes e é necesario que existan unha actuación clara. E estos días a min saltábanme as alarmas cando ante o rebrote que se estaba producindo na Mariña, o goberno galego, que durante toda a pandemia criticou a improvisación do goberno central, non tiña un protocolo para rebrotes. E o único que facía era recomendacións. O sea, 4 meses para facer un protocolo e abrimos, non, saltámonos o estado de alarma e non hai protocolo. Pois ben, tamén se necesitan protocolos e, sobre todo, cambiar un modelo porque non se pode facer negocio coa atención ás persoas maiores. Non quero esquecerme do turismo, o 10,8% do Produto Interior Bruto de Galicia, nun contexto difícil en toda Europa, estamos a ver, e tamén en Galicia. Que se pode facer, como se pode reformular todo o tema? Bueno, perdón, esquecíame, falta a sanidade, señora Pontón, que estamos falando. Residencias en sanidade, que aspectos
hai que potenciar, darlle un pulo, mudar, cambiar? Ben, o primeiro que hai que recoñecer é o importante que é ter unha sanidade pública forte e neste caso as deficiencias que ten o noso sistema sanitario cubríronse porque temos enormes profesionais que teñen unha dedicación excepcional e creo que hai que agradecérllelo moitísimo. E tamén nos deron unha lección de dignidade no sentido de que cando pois, o goberno de Feijóo pon en marcha esa medida, non, de un cheque para ir un fin de semana a un hotel, a dignidade coa que responderon eu creo que tamén é un exemplo ao que temos que corresponder na súa medida. E nese sentido, pois precisamente hai que traballar pola dignidade e das nosas profesionais, hai que facelo ademais pois poñendo fin á precariedade tan importante que hai na contratación, que hoxe fai que o Sergas sexa a principal ETT de Galiza, e temos que apostar por eliminar as privatizacións, e estando en Vigo é evidente que hai que reverter esa privatización do Hospital de Vigo para que sexa 100% público e, sobre todo, facer unha aposta de futuro tamén pola atención primaria. Vigo foi, ademais, o corazón da protesta polas deficiencias na atención primaria e nos propoñemos que nos primeiros 100 días aprobar un plan de reforzo da atención primaria dotado con 200 millóns de euros e consensuado cos profesionais, porque temos que escoitalos, porque saben o que está pasando e tamén son conscientes de cales son as alternativas. Para o turismo, que podemos facer co sector turístico? Pois é preocupante o panorama que pode ter o sector turístico. Claro, temos un xacobeo que pode producirse nunhas circunstancias complexas. En todo caso, nos falábamos hai meses de que sería importante que houbera un plan de rescate para o sector turístico, porque senón non vai soportar esta crise, pero tamén temos que facer unha reflexión e que un país ten que producir e ter industria, porque ese é o futuro. E esta pandemia volve a poñer o foco precisamente na necesidade de ter un sector industrial que produza e tamén aí nos temos que reorientar as políticas económicas, porque é certo que o turismo ten oportunidades e temos que traballar e temos que apoiar ese sector, pero tampouco podemos facer que a economía galega pivote única e exclusivamente sobre ese ámbito e, por lo tanto, para nós é imprescindible que haxa esa reformulación do modelo económico, que apostemos por unha economía verde, por un desenvolvemento sustentable, que apostemos pola ciencia e pola innovación e que fagamos de Galiza un referente a nivel internacional e podemos selo, porque ademais somos un país rico con moitísimos recursos e o que se necesita é utilizar esos recursos para desenvolver o país e iso é o que propoñemos desde o BNG. Non me quero esquecer do tema do ecoloxismo. Veñen de revolucionar en Francia, gañando alcaldías como Estrasburgo, Marsella, Rubirolá, gobernando Marsella, Lyon, Burdeos, 70 anos de gobernos da dereita en Burdeos, e vai gobernar o ecologismo. Onte anuncia un cambio radical das súas políticas Macron, 15.000 millóns de euros investimentos en ecoloxismo, para pivotar sobre el o modelo productivo francés, SIC, di o presidente Macron. As políticas, o ecoloxismo, tamén vai estar presente no programa do Bloque Nacionalista Galego. Que importancia ten e que importancia se lle ten que dar aquí na nosa terra, en Galicia? Que eu penso que o planeta está nos enviando moitas mensaxes. Estábamos cun debate sobre o que significa o cambio climático e tamén sabemos que precisamente o cambio climático e a perda de biodiversidade fainos máis febles ante as pandemias e, por lo tanto, temos que escoitar o que nos está dicindo o planeta. E por iso nos falamos de que temos que ir a un cambio de modelo onde pivotemos cara a unha economía verde, unha economía circular, onde cambiemos tamén un modelo de xestión forestal que estamos vendo que é insostible, non só pola perda de biodiversidade, sino tamén porque os incendios cada vez son un problema maior no noso territorio e que, por lo tanto, hai que cambiar ese modelo servizo de ENCE, de convertir o país nunha especie de eucaliptal por recuperar un monte que pode ser un monte que ademais xenere moita actividade económica e emprego. Aquí en Vigo vivimos os problemas de primeira man de como os incendios ademais poden ser un ataque á propia cidade. Vimos cando a xente tiña que sair coas súas propias mans a apagar esos lumes no peor nun ano no que tuvemos unha incidencia moi forte, no que tivemos unha vaga de lumes. Eu creo que eso todo temos que facer de eso un elemento central. Tamén a recuperación da ría de Vigo, que tiña que ser un dos grandes motores da economía e que vemos que sigue tendo problemas de contaminación.
Ana Pontón, candidata do Bloque Nacionalista Galego a Xunta de Galicia, moitísimas grazas por aceptar a invitación de Televigo, de Radio Vigo, para estar aquí con nós. Como o resto dos candidatos, moito ánimo, que aínda quedan días por diante, e moitas grazas por estar con nós. Bueno, pois eu moi agradecida a Televigo e a Radio Vigo por esta oportunidade, e se me permite simplemente pedir que este 12 de xullo que a xente vaya a votar, que é posible un cambio galego se todos e todas nos mobilizamos, e que ademais temos ao noso alcance facer historia poñendo por primeira vez na presidencia da Xunta a unha muller que teña as mans libres para poder defender os intereses deste país. Unha presidenta, eu desde logo aspiro a isto con moitísima emoción, e creo que o cambio que necesita Galiza é este, e pediría pois esa oportunidade, esa confianza, coa convicción de que darei de min o mellor. Ana Pontón, moitísimas grazas por acompañarnos. Despedimos na televisión e tamén na radio. Chegan as 2 da tarde. Grazas.